Son as mañás de Radio Líder en Santiago, bos días. Estaba saudando e dando información precisa e local Sara Garea de C27. Calquera momento que lle des o play. Mira que día. Vou poñer un plano para a xente que nos sigue nas redes sociais. Vou poñer un plano agora mesmo da Praza Quintana, a catedral que lle está dando sol. A Praza Quintana non tanto, pero a catedral está esa aí a imaxe. Bueno, non chove de momento. Baixan as temperaturas. E hoxe imos a falar de distintos asuntos, Hoxe imos a falar con estudiantes da USC. Xa saben que dentro de pouco vai haber volver a escoller o reitora da universidade e bueno, pois os estudantes teñen as súas reivindicacións, non? Agora de traballo desa nova reitora, hai moita muller aí, o reitor da universidade. Tamén falaremos, bueno, isto é un 11 de decembro porque temos unha data que temos que anunciar aquí, e tamén hoxe estará con nos Charo Barca, da Fundación Andrea. Está aí a caer esa gala solidaria e magnífica no Pazo de San Lourenzo, onde asistiremos. E o convidado que temos xa por aquí, xa o están vendo, agora van a escoitar falar, ten un ton de voz que non fai falta presentar. Tes un ton de voz único. Podería ser esa palabra, único. Pepo Suevos, benvido. Que tal estás, Alvarito? Moi ben. Como di a canción, Alvarito. Hai unha canción Bueno, é Amparito. Pero vale por dous sexos ou xéneros. Que tal? Estou moi ben. Bueno, se ves por aquí é porque hai que contar algo. Bueno, ou non, sempre é un placer verte, que xa sabes que ti e máis eu temos un pasado en común. Sí. Eso xa non hai que non mova. Sí, sempre que nos mandamos algún tipo de comunicación, sobre todo de audio, sempre saigo en chumo por algún lado. Dende hai 25 anos. Dende hai 25 anos, 26 xa. Hoxe voute enchumbar. Varme enchumbar, por viña. Que pode significar entrevista. E que enchumbar pode significar calquera cousa. É un comodín que non está aceptado aínda na Real Academia da Lingua, pero para nós sí. Aparte, no contexto, en calquera frase que digas, ti metes enchumbar. Sí. E deduces o significado. E deduces. Claro. Porque hoxe ves a anunciar aquí un enchumbo. Se veño a anunciar un enchumbo. Sí, señor. Estivemos aquí no mes de febreiro, creo lembrar, para anunciar esa xira do cuarto de século que me leva movendo por toda Galicia. Cantas actuacións levas? Pois levo actualmente, levo 16. Vale. Faltan 9. Faltan 9 bolos todavía e hoxe vemos para falar dun deles, se cadra do máis enchumbante, ao mellor, non? Porque dentro de toda esta xira, as localidades nas que vou estar xa están anunciadas, pero hai unha que ten certo peso por proximidade tanto á miña residencia habitual como á sede de Radio Líder, que é unha casa que a min sempre me gusta vir. Entón, vamos a facer algo aí como en conxunto para falar da actuación de Santiago de Compostela. ¡Santiago de Compostela, aquí estamos! Xa estás ensaiando. Xa estou ensaiando, sí. Para dar a benvida. Claro. Teño por aquí actuacións Viveiro, Culleredo, Miñadoiro, Ares, Vigo, Lira, Pontevedra, Santiago, que ahora falamos desta data. Pontevedra non, Ponteareas. Ponteareas, perdón, é verdad. Santiago, Narón, Vilalonga. Que queda por aí, a xira do cuarto de século, 25 actuacións para celebrar 25 anos. Sí, señor, 25 anos de carreira que empezan nun estudo de radio parecido a este, pero máis escuro. Nunhas tardes de verán do mes de agosto facendo sustitucións. Aí empecé eu a miña carreira como comunicador. Cuidado, Quen contaba que dali a uns meses había de empezar como cómico, e de aquela a hoxe 25 anos. Xa para 26, claro, porque o ano 25 xa prácticamente está rematado. 25 aniños de todo. De todo. Porque o humor foi así a primeira chispa e demais, pero actor, monologuista, colaborador, guionista, locutor de radio por ocasións, presentador, incluso influencer. Porque, home, claro, no momento que... Activaches TikTok 5 anos despois.
moi ben. Sí, porque eu creo que agora este tramo final da xira hai que darlle moita caña, porque son 2 meses intensivos, non só coa xira, porque teño máis actuacións aparte das da xira, entón quero estar moi presente nas redes para que veña moita xente. Porteiro, non de fútbol, non de futbolín, des que se tiran pouco. Orquestra. Que máis queres? Fora do show business, en que traballou Pepo Suevos? Pai de familia. Pois mira, Pepo Suevos fora do show business traballou en hostelería. Bueno, ao principio, se nos remontamos ao principio, Pepo Suevos descargou camións. Ui. Sí, tiven aí, tampouco moito, porque ademais en Galicia se falas de descargar, automáticamente vanche vencellar con outra cousa, e non é o caso. Eu descarguei camións, pero de cousas legais, durante, un par de anos, sí. De forma ocasional, non estaba en ninguna empresa, eran cousas puntuais. Despois entrei en hostelería, a partir do ano 92 empezo no Coyote Karaoke en Santiago de Compostela. Coyote, extinto local onde vai, que xa debe estar inundado incluso o recinto, porque era un soto que creo que leva sin abrir unha década como mínimo, e xa debe estar podre por dentro, pero eu empecé ali, facendo imitacións de Javier Gurruchaga, que é como eu conseguín entrar a traballar ali, porque a xente, imitando a Gurruchaga? Sí, porque a xente cando os principios do karaoke ti non era como agora, que beben 4 mirindas e logo se lanzan. Daquela había algo máis de corte, a xente non pensaba que fose facer ben, non había tanto cantante encuberto, entón costáballes realmente pois empezar a soltarse. E eu, como o tema da vergonza, pois o devino perder nalgúna mudanza, pois eu estaba ali, e se a xente non se animaba a cantar, o dono do Coyote, Suso, que ha de andar por aí tamén, espero, pois dicíame, Pepo, suba a cantar ti unha, a ver se animas un pouco o tinglado. Invitaba un par de copas a cambio, e eu salía ali e cantaba, que ademais era en Laserdisc, aqueles tempos de Laserdisc, co cal era un repertorio limitado e finito, e a que tiñan era ellos nos prefieren moi gordos, super gordos. E ali salía eu cunha canción pola que hoxe en día Gurruchaga iría preso, pois esa que cantaba eu ali, e ao final eso derivou en botar unha man poñendo copas. Despois un día houve unha pelexa e decidiron que había que poñer un filtro na porta, pois que vaya máis grande para arriba. Eso fíxome traballar co portero do número K, man a man, co un antelo. E un bo día, pois, cheguei ao final da miña relación co Coyote, e xusto no K, que estaba empezando a programar concertos, necesitaba un segundo porteiro para os concertos, e aí entrei no K. No K foron 7 anos, do K pasei a Casting Aragonei, de Casting Aragonei ao Retablo, se te vas dando conta, todos os sitios marchei eu e pecharon. No Retablo acabei a miña carreira. Retablo que sigue aberto, pero con outra filosofía. Pero con outra historia, non sei nin se ten o mesmo nome. Eu penso que tamén que non. E por outro lado, isto tamén o facía un segundo turno de noite en diferentes after hours, como o Cactus, como o After, como o Mala Vida, e así botaba eu as noites. E depois apareceu a carreira artística, xa me metín aí, e durante 5 anos simultaneei a carreira artística con traballar no que eu estudei, que é Ciencias Económicas, entón puxo unha xestoría en Bertamiráns, que tiven aberta 5 anos. E daqui xa non debo cartos. Cuidado, Bueno, é unha vida, é unha vida. A vida está para vivila e hai que menearse. E agora, pois eso, colaboracións na tele, te vemos no Termómetro, vemos... Vou para ali agora, vou para ali. Vas para agora? Vou para agora, en fin, mil historias, actor con series de éxito, non pola miña aportación, pero tampouco desmerezo, quero dicir. Sí, agora estamos con Animal en Netflix, que pegou pelotazo. E xa anunciaron a segunda temporada, a ver o que nos toca a nós deso, pero bueno, xa iremos vendo. E si, cine, este ano foi prolífico tamén, teño 3 pelis feitas en 2025, que a ver que tal van, entón moi ben. Por estrear en 26? Sí. Todo por gravar, o sea, por montar e por facer... Para cines ou para plataformas? Para cines, en principio. En principio hai 3 para cines, unha é unha coproducción con Alemania, e despois hai dúas en galego,
que tamén en principio son para cines, Vale. e este ano fixen tamén 2 series. Tema droga? Ou xa hai un... No, as pelis non hai droga. Non hai droga. Non hai droga, no meu caso. Non é Galicia droga, non é Galicia droga, non. Hai algo de crime, hai algo de outras cosas un poquinho máis de morriña, de nostalgia, de emigración e tal. Vale. E despois en series fixemos segunda temporada de Clanes, que aí sí que hai droga. E despois fixen tamén unha pequena aparición nunha serie sobre os libros de Leo Caldas, do personaxe de Leo Caldas, de Domingo Villar, e L'último barco, que se rodou aquí en Galicia tamén, con Javi Gutiérrez facendo de Leo Caldas. Javi, que grande tamén. E teño aí unha pequena aparición. Bueno, pois estaremos pendentes. Hai que estar Suevos, polifacético Pepo Suevos. Actuación, veña. Actuación, vamos a por todas. Vamos a por todas. Actuación, xúntanse Pepo Suevos, Radio Líder, e o Monte do Gozo. Vale. Non tens un plato. Non teño nada. Non, vamos a facer pospo. O Monte do Gozo. O Monte do Gozo, na cafetería do Monte do Gozo, ali na zona dos albergues. É un espazo chulo, É un espaciazo. Cómodo. Un espaciazo cómodo, acolledor, con servicio de bebida a mansalva, quero dicir que se pode tomar a caña mentre se deleita con unhas risas que van ser criminais. Entón xa desde agora vamos convidar a xente a que veña, porque Santiago debería ser un sitio de referencia. Eu empecé en Santiago, e aquí houve épocas que en Santiago calquera día da semana podías ver actuacións en directo. Eso cambiou por diferentes cousas que non teñen nada que ver coa política. Isto vai con toda a ironía do mundo. E agora é moi difícil ver actuacións en Santiago, estánse retomando pouco a pouco, pero eu non acabo de atopar o meu espazo. De feito, eu estou colaborando co Teatro do Camiño, que é un novo proxecto que está aí pretiño do Corte Inglés, que animo a xente a que o busque e o siga, porque están facendo cousas tanto a nivel espectáculo como a nivel docencia, no? Con moita formación, moitos cursos, hai unha escola estable, de feito, aí. E claro, eu estive intentando, por exemplo, facer unhas sesións de micro aberto para que haxa continuidade no meu sector. Canteira. Exactamente. Bueno, a nivel de xente que quixo participar estivo ben, a nivel de público xa non tanto. Entón non acabo, de feito, vamos cerrar ese micro aberto, aproveito tamén para dicilo, a vindeira semana, o día 28 venres, cun micro aberto con premios en metálico. Vale. Entón, animamos a xente que vai ali, porque vai ser o público que vote, os concursantes xa están, vai haber, non está claro se van ser 8 ou 10, porque nos falta aí, porque claro, tampouco pode ser eterna a duración da gala. Eu vou ser o presentador, pero xa non vou ter tempo nin de falar. Nada. Entón, bueno, pois como aí non conseguimos convocar unha cantidade de xente de xeito constante, porque tiñamos unha cita o último domingo de cada mes durante o ano pasado, pois quero facer unha actuación en Compostela pola xira potente. Entón busquei un sitio grande, puxen un prezo que é completamente simbólico. Canto custa? 5 euros. 5 euros. Bueno. E eu creo que desde aquí, desde a radio, e de regalar entradas, e de lo facer ben, de maneira que quede sempre impar, para que teña que ir alguén pagando tamén, non sabes? Esta cousa que a xente que non está metido no allo non sabe que hai que, en realidade, regalar entradas é un cebo para que vaya máis xente, vale, para pandillas. O sea, ti tens que coller unha pandilla de 10, colocala e regalar 2, para que os outros 8 vayan tamén. Ainda que paguen, ou regalas outras 2 máis, pero o tema é que estén os 10 ali, porque queremos que a xente ateigue a sala dali do Monte do Gozo. Vale. Pasalo moi ben e que marque un antes e un despois. 11 de decembro. 11 de decembro, xoves. Xoves, moi compostelán tamén. Evidentemente, moi compostelán. É que o xoves antes era... Eu escoitei outro día un podcast no que falaba Jovic, a ver se digo ben o apelido, Kaukarian, bueno, algo así, sí. Jovic. Tipo grande. Sí. Tipo grande que tamén agora como actor é unha institución, pero empezou no monólogo. E escoitei unha entrevista, bueno, non foi a entrevista completa, foi un highlight, no que el dicía que cando ele empezaba a facer monólogos, porque ele está aquí en Compostela en breve, co seu espectáculo Grito e tal, e preguntaban un pouco por iso, e ele dicía, non había un pobo en España onde houbera un bar no que o xoves non houbera monólogo. E iso foi unha época, ao principio dos 2000, eu vivina en sitios pequenos onde realmente non contabas con que houbera un aforo
decente, e de repente chegabas a unha aldea de cerca de Vilar de Vos e había un xoves 75 persoas. Dicías, ostras, iso onde quedou? Entón dixen, pois o xoves é un día de referencia para non interferir tampouco coas ceas da xente que irá de parranda e tal, e os venres e o sábado normalmente son para cear fora. 11 de decembro. Monte do Gozo. Hora está aí no cartel. Espera que miro. Que miras, tío, mira. Serán as 8. Eu creo que puxamos ás 9. Ás 9? Non sei. Creo que ás 9 ou 9:30, xa non me acordo. Miramos. Xa non me acordo. Mira aí, a ver quen ten mellor teléfono que encha antes. Estou vendo aquí, que tes tantas actuacións, tío, que vamos cubrir estes momentos incómodos con un chiste destos malos cortos, vale? Por exemplo, doctor, vengo a que me reconozca, non me doi cuenta. Vale, 21 horas. 21 horas. Aí será a 9 da noite en Cristiano Román Paladino. E nada, pois servicio de barra aí para consumir, o sea que tamén deixamos 5 euros a entrada para que a xente leve por lo menos outros 5 a gastar na barra. Como é un monólogo, porque ti improvisas. Sí, ti realmente dixeches, para que me vou preparar eu a historia? Claro, é que eso... porque hai ese don de improvisación, bueno, sí, que ten un risco que vas en rede. Efectivamente, además podemos presumir de telo porque como non ten mérito, é unha cousa que ven de serie. Non, claro, eso ven de serie. En ti. É como no teu caso a voz. Ti non podes presumir da voz de tal, de que a traballaras e agora fales como falas. Non, ti xa tiñas esa voz. Logo traballáchela, educáchela un pouco tal, e xa fixeches un traballo excelente, pero claro, hai unha base, e a min pásame eso, que a cabeza vaime un pouco máis rápido que a media. Seguido. Sí, entón, iso permíteme, sobre todo, estar a gusto eu no escenario, porque teño que estar áxil, rápido, atento, fresco, sabes? Porque senón non sigo o ritmo. E se eu o que fago é aprender un texto, chegar ali e reproducilo, pois entón, ao final... hai moito formato de que agora os monologuistas antes ibas, escoitabas e marchabas. Sí. Agora hai moito formato de interactuar, de conectar co público. Ti o faz? Sí, eu xa o facía cando empecé. Bueno, facía, claro que... me acordo Namun e outros moitos sitios que xa tiñas ese formato. Sí, eu sempre fui un pouco pioneiro nese sentido. Agora casi parece que estou copiando eu, porque está moi de moda o da impro, por un lado, que hai compañías enteras que fan espectáculos de impro, e tamén o de meterse coa xente, reaccionar o que fai a xente. O te facías aí? Xa o facía, sí. 15, 18 anos. Claro, porque a mí sempre me gustou que os espectáculos fosen diferentes e pasalo ben. O sea, a norma para mí é pasalo ben. E eu para pasalo ben, pois non podo ir e dicir unha cousa de memoria. Eso é como unha oposición, é como un examen oral, non? Entón eu vou... tamén teño un background importante, unha base de datos de historias que xa están contrastadas con público, porque cando empecé sí que me molestei en crear un repertorio. A mí faime graza que algunha vez falando con cómicos de Madrid dicía, non, é que eu cuidado, eu son dos máis prolíficos e dos que máis varía, porque eu teño 6 repertorios de 40 minutos. Dicía yo, buah, cuidado. Cuidado co tipo. E eu creo, se tivera que poñer en números o repertorio que eu teño contrastado, eu creo, porque hubo unha época que eu facía repertorios, non eran de 40 minutos, aquí en Galicia facemos entre hora e media e 2, porque somos moi laretas. Entón, repertorios entre hora e media e 2, contrastados, calificados, encorsetados, e que podería facer de maneira exacta, eu teño cerca entre 15 e 20. Eso multiplicas por horas e poñome en 50 horas de repertorio. Logo, mételle todo o que é o argallo á caída, que é o que máis me gusta. Entón, que pasa? Cal é o formato? Pois que eu empezo a falar, do que vai xurdindo, vai me levando para historias. A veces conto historias que xa están no meu repertorio clásico, pero outras veces o cachondeo nace. Empezas a vacilar como se empezas a vacilar de... Pois non sei, estou chevendo un pulpo aí na sudadera, pois é o pulpo, home, a ver, que che vou contar do pulpo, que ti non saibas, pero poderíamos empezar a falar de como lle chaman os guiris ao pulpo á feira, non? Que veñen moito aquí por a estación. Pulpo á feira? No, octopus to the party. To the party, porque, claro, porque as cartas teñen que ir en varios idiomas. Sí. Entón, claro, eu isto extrapolo tamén, por exemplo, en castelán. Octopus to the party. Octopus to the party, esa é a traducción literal. E claro, hai xente que non quere falar galego,
porque xa sabes que o galego tamén é un idioma perseguido en determinados entornos, entón hai xente que ve pulpo a feira e dice, tomamos un pulpo na fiesta. Claro, e digo, feira como fiesta. E despois, claro, se eso o levas a outro tipo de comidas, por exemplo, outra moi galega, moi de festa, que é a carne ao caldeiro, isto en castelán como llamamos, carne al cubo. Carne al cubo. Quer dicir que a cantidade vai ser inxente, pero non o formato da preparación. Bueno, quero dicir isto que de ver aquí un pulpo, claro, na miña exactamente, claro, son este tipo de trangalladas que a mí me gusta facer e que ás veces saen mellor, outras saen peor, pero a bagaxe final é satisfactoria sempre. 11 de decembro. Xoves. 9 da noite. 21 horas, pois que tedes o reloxo en 24. Monte do Gozo. Alá arriba, non só se pode ir ao Monte do Gozo a ver o son do camiño, non. Tamén se pode, de feito, unha das cousas que, bueno, estou falando con o Julio, que é o responsable das instalacións, ou algo así, bueno, o meu contacto ali, mandolle un saúdo, que el xa está co teléfono, esperando que déramos a primicia, para empezar xa a compartir en redes o cartaz. Entón, unha das cousas que pensamos, Julio máis eu, é que debería haber continuidade de actuacións de comedia nese recinto. Iremoslo vendo. Sí. Bueno, eu creo que sí, porque o sitio ben vale. No, sitio sí. Sitio ben vale, ti coñeces. Eu estive ali en alguna reunión, efectivamente. É un sitio que é moi práctico. É moi práctico, moi acolledor, ten unhas instalacións perfectas, e que agora ven aquí o quid da cuestión de por que escollín este local. Aquí ven o quid da cuestión. A ver quen di que non é fácil aparcar. Porque esa é unha das grandes espadas de Damocles, mira que cultura teño, unha das grandes espadas de Damocles, cando eu vou actuar en Santiago, o que me di a xente é que non podo ir, porque é que para aparcar é moi complicado aí onde vas a actuar, non hai maneira, e dixen, me cago en Dios, vou buscar un sitio onde non haxe esa disculpa, haberá outras. Xa empezará a xente, non, me tengo que quedar con os niños, non sei que, me surgiu aí unha cosa, un zoom, estas trapalladas, xa estou preparado para que a xente tamén as argumente, pero a excusa do aparcamento non vai ter lugar. O prezo da entrada, 5 euros. Por favor, en fin, 5 euros. Tómate unha copa en el Dur de San Xenxo. A ver, 5 euros, e como se te cobran por mirar para o vaso. O cubata agora xa non está a 5 euros. O cubata é unha locura. Xa non se chama cubata, ahora se chama cubateca, porque hai que pedir unha hipoteca para pagalo. Este me xa a caída tamén. Mira que tonterías teño, daste de conta. Pepo Suevos, que rematamos. Poñeremos tamén todo o noso empeño en que sexa unha cita memorable. Espero que esteades ali, eu creo que Radio Líder, a partir de agora sodes cómplices, cómplices necesarios e obligatorios. Bueno, pues iremos regalando entradas desde aquí. Desengando, algunha. E, bueno, pues tamén tedes o vosso momento ali, se queredes participar de alguma maneira. Se queredes facer, non sei, un sorteo dunha cesta de Nadal ou... Isto acabo de marcar. Mira a cara que lle quedou. O tipo non quiso sair da cámara, pero non foi capaz. Algo faremos. Eu digo da cesta de Nadal porque... Sí. Claro, que sea unha cousa bonita. A ver, eu teño merchandising que tamén podo regalar algunha cousa. Faremos algo. Sí, eu vou levar merchan para regalar tamén ese día. Porque quero que sexa unha actuación que marque, é das últimas xa, é realmente a nivel xeográfico é das máis céntricas. A nivel de poboación, bueno, teño unha en Vigo tamén, que hai máis habitantes, pero eu creo que por cultura monologuística todavía Santiago debería ser referencia. Entón, eu quero que esta actuación estea chea de xente e vamos facer o imposible. Pois aí estaremos, apoiando como non, a Pepo Suevos, un dos grandes do humor, da actuación, do guión e, por certo, empresas galegas. Que se soe agasallar moito ter un detalle... Cestas de Navidad, mira, polo precio de 4 cestas, contratarme a min e facemos unha despedida de ano que queda tola a xente. Isto vai de agasallo, Sí, isto é un cebito que lle chaman. Un cebo. Vémonos e imos conversando, ata 11 de decembro. Ese día aí estará toda Santiago de Compostela ás 9 da noite no Monte do Gozo. Vale. Maciñas. Veña a ti, chao, ata logo. Despedímonos con Orquesta Mondragón, claro. Non pode ser de outra maneira.